Queres saber como galeguizar o teu nome e apelidos en 4 pasos? É sinxelo, é de balde. Paso 1. Vai á nosa web e descarga o formulario correspondente. Que tipo de galeguización queres facer? Cubre o formulario e indica o novo nome ou apelido. Paso 2. Solicita o certificado de empadroamento no teu concello e descarga o certificado literal de nacemento nun só clic. Ou conségueo presencialmente no rexistro. Paso 3. Pide cita previa no teu rexistro civil. Leva estes 3 documentos e a fotocopia do teu DNI. En canto tramiten a túa solicitude, obterás un certificado co cambio de nome. Paso 4. Con este certificado poderás actualizar o teu documento de identidade. Só queda cubrir unha instancia na comisaría onde o renovaches a última vez. Agora sí, xa está todo feito. Co certificado e co novo DNI xa podes acreditar o cambio. E non temas, toda a documentación anterior segue tendo a mesma validez. Pronúnciate, con nome e apelidos en galego. Agora é fácil.